Isto é Radio Carcamán, a radio escolar do Colexio Torre na Illa de Arousa. Carcamán. Radio? Carcamán. Radio Carcamán. Hoxe imos a falar de festividades. Esta radio é moi bonita. Imos a falar de festividades que xa vivimos, porque a semana pasada que celebramos no cole. O magosto. E que fixemos no agosto? Castañas. Do sándwich de chorizo. Sándwich de chorizo. Estaba bo? Sí. Castañas. Xogar. Xogamos no pabillón. Eu xoguei o gol que tirabas cun palito. O gol. Eu tamén. Peixes. Coller con pesca-peixes. Coller peixinhos. Eu tamén aí con Xiana e había dúas cañas e pesquei un peixe. Era como un tiburón. Poden pescar, a tirar castañas, a pescar, a facer todes e a máis. Fun co de rana, fun a pescar, jugar al minigolf. Era bolo, cominos pelada. Que fixemos no agosto? Comer castañas. Comer castañas. Só comimos castañas? E tamén bocadillo de chorizo. Dentro do bocadillo de chorizo. Dentro do bocadillo había chorizo. Castañas. Castañas e yo no comí chorizo.